O lume moi preto das casas, os equipos de extinción correndo para apagar as lapas. Hai 2 incendios en situación de nivel 2 en Ferreira de Pantón, onde tiveron que desaloxar 3 aldeas e levan ardidas 700 hectáreas. En o Bolo, ali o lume arrasou 200 hectáreas e hai varias aldeas confinadas. Boas noites. O lume non dá tregua en Pantón, onde continúa activo un incendio que arrasou xa 700 hectáreas, segundo a última actualización de Medio Rural, e que esta tarde obrigou a desaloxar 3 aldeas. A extinción está sendo hoxe especialmente complicada. Última hora, María Blanco. Si, as condicións son extremas, un clásico xa destes lumes, moito vento, fume e o terreo prácticamente vertical que complica a labor dos medios aéreos e terrestres, con camiños de acceso no que hai desprendementos de ramas e pedras. Pola tarde, o lume estivo ás portas das casas das aldeas de San Cosmede e Frontón, pero en escasas horas avanzaba e obrigaba a desaloxar a 47 persoas dos núcleos de Cibrisqueiros, Frontón e Budián. O lume cumpre 30 horas activo no concello de Pantón e xa cruzou a fronteira cara a Sober pola parroquia de Anllo, onde avanza xa sen control. Os propios bombeiros advertían do perigo. O vento e o fenómeno coñecido como inversión térmica fixeron o incendio incontrolable. O fume impediu incluso que as brigadas puideran traballar durante boa parte do día e tampouco puideron facelo sempre os medios aéreos. A media tarde complicouse todo. Desde o momento en que se nos rompeu a inversión térmica, tiñamos perímetros inaccesibles que prácticamente estaban estabilizados e se nos levantaron. Son zonas moi escarpadas e que logo produxiu unha propagación alta do incendio. O vento rolou, cambiou de dirección, empezou a ir para lá e cando vimos, en realidad, o peligro. Depois todo isto foi avanzando, queimou todo o pueblo, baixou para aquí. A Garda Civil desaloxou os núcleos de Budián, Frontón e Cibrisqueiros, en total 47 veciños. Ahora mesmo a prioridade é salvar esas localidades e vamos a ver se durante a noite nos dan máis oportunidades pois para poder atallar os frentes que tomamos en zonas forestais. O incendio xa pasou pro concello veciño de Sober a través da parroquia de Anllo. O lume ten en alerta a aldea da Barca. Segundo a última estimación de Medio Rural, leva calcinada xa 700 hectáreas. A conselleira de Medio Rural, María José Gómez, está a piques de chegar ao centro de mando en Pantón e tamén estamos moi pendentes do lume na comarca de Valdeorras. Ali esta tarde reactivouse o nivel de 2 de emerxencia no incendio de Viana do Bolo. Hai 3 núcleos de poboación confinados e 200 hectáreas queimadas, Demetrio. Sí, moi pendentes da evolución do vento nas próximas horas de puntos como este, apenas a 200 metros de localidades como Santa Cruz, que estivo confinada e onde o lume chegou xusto ao límite das propias vivendas. 200 hectáreas arrasadas dun lume que continúa activo e tamén activa continúa ao nivel 2 de alerta que se desactivara a media mañá, pero tivo que volver a activarse por culpa do vento. Xa ven enfilao hacia a granxa dos Cuellos, a granxa do Llo, a granxa escola. Así describían desde o lugar o avance do incendio no concello ourensán do Bolo. Tras unha evolución favorable durante as primeiras horas do día, un aumento da forza do vento xunto coa elevada temperatura e a baixa humidade botaron por terra os traballos dos equipos de extinción. Reactivouse moito con uns ventos moi fuertes, 60 km/h, reactivouse e provocou que se escapara o perímetro que estaba un pouco controlado. Mesmo houbo que volver poñer en marcha as medidas de protección da cidadanía desactivadas a primeira hora da tarde. Volve estar declarado o nivel 2 de emerxencia por risco para as vivendas e decretouse o confinamento de 3 aldeas, Lentellais, Santa Cruz e o Bolo. Tamén houbo que cortar a estrada provincial 533 entre os kilómetros 33 e 38. Está un pouco mellor que fai un par de horas. Ahora mesmo non está estabilizado, nin está... Temos ainda llama activa, pero bueno, os pueblos, ahora Santa Cruz non corre peligro, está defendido, e os demais pueblos esperemos que tampouco corran peligro. Esperemos que ahora a noite suba a humedad, siga o vento estando floxo e que nos demos feito con todo o perímetro. O incendio que comezou na medianoite do xoves pasou en son as horas de afectar 30 a 200 hectáreas.
Pantón está a máis de 30 km de Ourense, pero o fume do incendio tamén se está sentindo na cidade das Burgas. O cheiro a queimado e o aspecto borrallento do ceo foi unha constante durante toda a xornada. Vemos imaxe en directo de Ourense, evidentemente desta hora é difícil distinguir ese fume, pero sí que foi notable durante as últimas horas ese fume chegado dos incendios próximos de Pantón e do Bolo. A policía atendeu dúcias de chamadas de veciños pedindo información. As partículas en suspensión si son máis visibles nesta outra imaxe que temos tamén en directo desde Ourense. Esa suspensión de partículas no aire obligaron a rebaixar a mala a calidade do aire na cidade. E imos de volta ata Pantón con María Blanco para recapitular a última hora do incendio que aínda segue en situación 2 e que obrigou, lembramos, a desaloxar 3 aldeas durante a tarde. Adiante, María. Este incendio comezou sobre as 3 da tarde do xoves en Pantón, no Cañón do Sil, e pouco despois a Consellería de Medio Rural declaraba o nivel 2 de alerta por cercanía das lapas a varios povos de Pantón. A alerta 2 segue activa e xa se produciron desaloxos alo menos en 3 aldeas. 47 veciños de Cibrisqueiros, Frontón e Budián, no que fontes do Concello confirman que están ardendo casas deshabitadas. O mesmo pasa no Concello veciño de Sober, no que esta tarde entraba o lume pola parroquia de Anllón e ten en alerta a aldea de Abarca. Tamén continúa dende onte a vía do tren cortada dende Monforte a Ourense. E cando son as 9:28, volvemos ata o Bolo para saber cal é a última hora do incendio que mantén confinadas varias aldeas. Demetrio Morenza, adiante de novo. Moi pendentes das próximas horas de cal vai ser a situación que poida provocar o vento. Si se recrudece a forza dese vento, poderíanse reactivar puntos como a este que está pegada precisamente a C533, localidades como Santa Cruz, os veciños moi pendentes e vixiantes, xa que hai outros puntos deste lume onde é imposible acceder, vai ter que arder, chegarse a núcleos poboacionais para poder facerlle fronte. Así que as próximas horas van ser especialmente tensas e vixiantes, aunque si amainou a perigosidade nas últimas horas. Grazas, Demetrio. Máis información en G24.gal, na Radio Galega e aquí na nosa primeira canle a partir da 1 no Pensando en Ti. Agora quedan ca segunda parte do Depor Huesca dende Riazor con 3-0 o descanso. Feliz noite.